As aventuras de Minchi. Minchi, pero que faz? Ai, pois estou soprando para que soe esta gaita. Quero ser unha boa gaiteira. Oh, a gaita é un instrumento de vento. Sabes, Minchi, hai moitos instrumentos musicais. Mira para a pantalla do ordenador. Ai, a ver. Ademais da gaita, outro instrumento musical de vento é este, o saxofón. Ola. Tamén están os instrumentos de percusión. O que é o? Ai, a percusión. Ai, Minchi, moi bailadeira és. Tamén hai instrumentos de corda. Mira para o ordenador. A ver. Este chámase piano. Ola, pero como? E onde están as cordas? Así é un piano por dentro. Ai, que chulo. Pero mira ti cantas cordas ten por dentro. Tamén é un instrumento de corda a guitarra. Vai, Minchi, pero xa volves estar disfrazada. Estou, sí. Encántanme os instrumentos. Pero eu sigo sen saber tocar a gaita. Veña, tranquila. O primeiro que tens que facer para que soe ben a gaita é soprar ben. Pois a ver. Proba. É máis ben como se fixeses ti o vento. Decátaste. Mira, sopro eu ben forte para que aprendas. Sí. Carai, que ben. Por certo, sabes de onde ven o vento? O vento, pois, ha de vir da súa casa, non? En fin, mellor atende, porque che vou explicar de onde ven. Investigamos. Sí, investigamos. O vento. O vento é o movemento do aire. Os homes do tempo da tele nomean os ventos segundo a súa forza e a dirección da que veñen. Así, os aumentos de súpeto da velocidade do vento durante moi pouco tempo reciben o nome de refachos. Os ventos que duran moito teñen nomes diferentes segundo a súa forza. Brisa, así de suave, treboada, temporal ou furacán. Pero o vento é moi útil para o ser humano, así que aproveitámolo nos barcos veleiros, nos avións e nas nosas casas, porque crea enerxía. Dos muiños de vento sae enerxía moi útil, limpa e que non contamina. E serve, por exemplo, para que teñas luz. Ola! Xa ves, Minchi, o importante que é o vento. É un furacán moi forte, pode facer que soe a miña gaita. Se cadra. Aínda así creo que vas necesitar unhas clases. Un furacán, coma un furacán. Soprar, teño que soprar, para que a gaita poida soar, para que a gaita poida soar. Winchi, winchi, vento de Minchi, winchi, winchi, vento de Minchi. Vaia, agora parece que a gaita sí que soa ben. Pois claro, mira.